Estou diante dunha cociña bilbaína, unha cociña de leña bilbaína, do número 7, a mesma cociña que eu me criei, a cociña donde miña nai tostaba as castañas, facía empanada así de jorda, facía bueno, moitas comidas. Ali en riba, ao mesmo tempo, quentabas a roupa, dormían os gatos, e había veces que hasta miña nai dormía a siesta. Esta é a tapa da cociña de leña. Por aquí poñíase a leña, a cardera. Este era o borralleiro, aquí era o borralleiro, por onde salía despois a ceniza e había que quitar. Este era o tiro, que se abría a veces para que lle tirara aire e subía. Este era o forno que tantas empanadas nos fixo, empanadas gordas e aceitadas de leña, de empanadas de todo, de pulpo, de bacalao e de todo. Este era o nombre que nós víamos sempre de pequenos, unha cociña de leña bilbaína do número 7. Isto forma parte da Galicia, da nosa Galicia, hasta na Ribeira do Capitán, en Muxía, tiñamos esa cociña de leña. Viva a Costa da Morte. Olvidouseme dicirvos, dispós do viva a Costa da Morte. Olvidouseme dicir que esta cociña está en Madrid, no restaurante Serafina. Estamos xusto a 80 metros da Porta do Sol. Así que estou en Madrid e viva a Costa da Morte.